Senda, señor Feijóo, bons días. Voulle falar das consecuencias das políticas laborais do Partido Popular. Voulle falar de vidas humanas, de seres humanos que se quedan sin vida por nada máis e nada menos que gañar un xornal ou intentar darte de comer aos seus filhos. Nada máis e nada menos que destas persoas que morren en Galicia porque as políticas que vostedes practican son inadecuadas. Supoño que coñece que no noso país temos no pasado ano 22.377 accidentes laborais. Supoño que tamén vostede coñece que Galicia, frente ás medias estatais, repunta na sinistralidade grave e tamén nos accidentes mortais. Seguro que coñece vostede que, na mentras as medias estatais en accidentes graves se sitúan no 23,1 puntos, seguro que sabe que Galicia, sin embargo, duplica estas cifras terribles por encima de 52 puntos. Pero tamén seguro que coñece que os accidentes mortais en Galicia son de 5,1 puntos, a diferencia da media estatal, que está en 3 puntos. E o máis preocupante, señor Feijóo, é que o noso modelo de relacións laborais se descompón. Estamos perdendo poboación asalariada en sectores da construcción, na agricultura e na pesca, e a pesar de reducirse eses niveis, como vostede supoño que coñece, os accidentes se incrementan. Fíxese, na construcción baixa un 13% a poboación asalariada. Os accidentes manténse tal e como estaban cando había outras cifras de ocupación. Na agricultura redúcense os traballadores e traballadoras un 5%, pero no noso país se incrementan os accidentes nun 19,1%, señor Feijóo. Pero fíxese, na pesca, na que lamentablemente nestes meses tivemos que vivir situacións dramáticas, hai unha reducción tamén de traballadores e traballadoras nun 5% e resulta que os accidentes se disparan ata o 31%, señor Feijóo. E o máis grave, señor Feijóo, é que o pasado ano morreron en Galicia 47 persoas por prestar o seu posto de traballo. Señor Feijóo, deixe de preservar ao nasciturus e defenda as persoas que hoxe están desenvolvendo en precarias condicións ao seu posto de traballo. Eu pregunto, e vostede que está tan preocupado polo terrorismo, como se pode calificar un país no que morreron nas mans da patronal e nas mans da mala prestación de servicios, señor Feijóo, 47 persoas? Eso sí que é terrorismo empresarial, señor Feijóo. Gostaríamos coñecer, diante desta situación terrible na que as súas medias se disparan en negativo en relación coas medias estatais, que é o que vostede vai facer? ¿Vai a seguir coaxuando cómplicemente coas políticas criminais do Partido Popular con contrarreformas laborais e mesmo tamén agredindo as clases traballadoras?